por a cuestión do crecemento ou non do orzamento a respecto do PIB, eu referíame a nivel global que o orzamento da Xunta non traduce ese crecemento do PIB. É certo que a Consellería de Política Social é a única que en termos reais sobe, son só 83 millóns de euros, pero é que a Consellería de Economía, Emprego e Industria, con respecto a 2019, o gasto real é moi inferior, é 635 millóns inferior. E por iso estaba a falar de modelo xeral, porque nun contexto de consolidación da desigualdade na sociedade non chegan estes orzamentos para dar resposta ás inmensas necesidades sociais, por moito que a Consellería de Política Social aumentara esa única que aumente o orzamento, é o que nos referimos. Non se pode pensar que cos orzamentos da Xunta de 2018 se van solucionar os problemas do noso país. Perdón, hoxe a comparecencia da Consellería de Política Social, non dos concellos. Entendo que non me van chamar a cuestión si explico algunha cousa por falar dos concellos. Xa non entramos a valorar o do Concello de Ourense, que xa puxo a señora Blanco, pero por precisar unha cuestión, o Concello de Compostela non é que renunciara a prestar horas de servizo de atención ao fogar, é que herdou un contrato de servizo de axuda no fogar do Partido Popular que non lles permitía asumir todas as horas. Sen embargo, agora xa se multiplicaron por dous as licitacións para atender o dobre de horas. Falar de rendas sociais tamén é falar de que en Compostela se estaban a atender 108 persoas hai uns meses. Descoñezo agora mesmo o dato, que non o consultei de agora mesmo. Na Coruña non son unha ou dúas, tres persoas, só en maio eran 52 familias. Pero é que non se trata de competir quen atende máis ou menos, senón de que estas rendas sociais municipais aparecen porque hai unha deixación de funcións da Xunta de atender todas as necesidades sociais. Neste sentido, arrisga, falamos de fracaso no sentido que xa expuxeron o resto de grupos tamén, de que se consolida unha bolsa de persoas que precisan esta renda, que é unha renda moi escasa para subsistir, pero é que tamén falamos de fracaso porque o decreto ao que nos referimos continuamente dende que entramos neste Parlamento tiña que estar xa feito en 2014. Ese decreto debería permitir a inclusión desas persoas e non hai unhas verdadeiras políticas de inclusión conectadas co emprego. Por iso nos referimos ao fracaso e o mantemento da contía da Risga en niveis de miseria non vai permitir tampouco a esas persoas a súa inclusión na sociedade, unha das rendas máis baixas do Estado deste tipo. Falando dos equipos de valoración e orientación, nos consideramos fundamental que se reforcen, porque que o tema de axilizar, como dixo vostede, de axilizar a burocracia recorrindo aos médicos do Sergas é só un parche, porque se van a atascar, como xa expuxo a señora Blanco, vanse a atascar os expedientes na valoración social ou psicolóxica, que ademais se trata de valoracións multidisciplinares e que hai situacións que non poden eludir a valoración presencial. Necesítase potenciar eses equipos. E logo, en canto a horas de servizo de axuda no fogar, gustaríame que quedei antes en decilo, que me fixera unha valoración sobre o reparto destas, sobre se non cre que hai que facer unha reestruturación na medida en que hai concellos que precisan máis horas e outros que pois teñen suficientes ou mesmo lle sobran. E logo, en canto ao persoal, non puden expoñelo na primeira intervención, é que nos parece fundamental. Faltan persoal en centros de atención a persoas maiores en centros da Galiña Azul e a taxa de temporalidade do sector público galego sigue a ser inaceptable. En os centros de política social, concretamente, cúbrense con contratos temporais necesidades estruturais, tardas en dar resposta a cobertura de baixas e aos permisos, incrementa esa carga de traballo. Hai que dar resposta a ese informe de sinistralidade do Comité Intercentros que fala de que aumenta nos últimos anos o número de accidentes laborais, e que estamos ante a metade destes accidentes laborais na Consellería de Política Social se debe ao sobreexforzo de traballadores e traballadoras. Que hai que decir a iso dende a Consellería? Hai que dar unha resposta. Esa resposta chamase aumentar as prazas porque hai un sobreesforzo do persoal. Temos aí o exemplo da residencia asistida de maiores de Oleiros, pero podemos falar con moitas persoas das que falamos que traballan no consorcio, por exemplo, que
aleixanse desta situación, no consorcio que, por certo, mantívose durante anos en estar nese quinto convenio e mantendo unhas condicións laborais inaceptables. Nos mantemos esta idea, sen persoal público suficiente con condicións laborais dignas, non hai servizos públicos de calidade. Vostede referiuse tamén a iso, pois eso hai que traducilo orzamentariamente moito máis, porque sen unha dignidade no traballo é imposible manter unha dignidade nos servizos, ou sí, porque si se manteñen é grazas ao esforzo, a sobreesforzo dos traballadores e traballadoras, tanto en política social como en sanidade, que suplen co seu esforzo e coa súa ética profesional, pois a falta de persoal e tamén a falta de medios, que sería outro capítulo do que falar.